Hoxe é Domingo de Ramos, día que marca o inicio da Semana Santa. En lugares como Viveiro, esta época do ano transforma a vila por completo. María Calvo. Si é que Viveiro é un dos lugares, sen dúbida, de referentes da Semana Santa aquí en Galicia. Xunto con Ferrol son os dous lugares de interese turístico internacional nestas datas. Pero hoxe, Domingo de Ramos, celebrase en toda Galicia. Na Coruña, por exemplo, a procesión da Borriquiña percorreu as rúas da cidade entre as palmas e os ramos de oliveira dos fregueses. Comeza así unha semana chea de festexos arraigados á tradición relixiosa. E se as previsións son boas para as zonas do interior, tamén o son, por suposto, para puntos como Ferrol e Viveiro. Xa están de cheo na Semana Santa, que se abre con este Domingo de Ramos. María Calvo. Si, aínda que o día amenceu aquí en Viveiro cos ceos anubrados, agora, como ven, xa loce o sol e a procesión da Borriquiña puido saír puntual ás 12 do mediodía da igrexa de San Francisco e percorrer as rúas do Casco Vello. Esta praza maior estivo ateigada de xente para a bendición das palmas e dos ramos. É que Viveiro vive con fervor a súa Semana Santa, declarada de interese turístico internacional, unha distinción que atrae a miles de visitantes que enchen nestas datas a vila, ao igual que en Ferrol, que hoxe inaugurou a súa Semana Santa deste ano 2015 cas primeiras procesións, as de Domingo de Ramos. Entramos xa nos días grandes da Semana Santa e o ambiente as procesións que se agardan para as vindeiras horas ateigan de visitantes lugares como Viveiro ou Ferrol. Día grande en Viveiro, onde a Semana Santa foi declarada tamén de interese turístico internacional. Estas que están a ver son imaxes dos pasos máis significativos que se poderán ver na localidade de Luguesa e que están expostos ao público en diversos espazos do concello. En total son 8 as confrarías que participan nas procesións, como as da Última Cea, o Prendemento e a Misericordia que se celebran este serán. A chegada de turistas para presenciar estas manifestacións religiosas ateiga os hotéis. E Xoves Santo e as Irmandades toman as rúas en procesión. Ferrol é a cidade máis activa. Milleiros de persoas acompañaron as imaxes nos distintos actos litúrxicos celebrados por todo o país. Esta que están a ver é a procesión das Angustias que lles ofrecemos aquí en directo na Televisión de Galicia, pero houbo moitas máis en Viveiro, en Santiago ou en concellos pequenos como o de Xunqueira de Ambía, en Ourense. Tamén están vivindo con fervor esta Semana Santa. Viveiro acolleu a primeira gran procesión desta Semana Santa, a da Última Cea, é unha das 15 procesións dunha Semana Santa declarada de interese turístico internacional. Saíu e chegou á igrexa de San Francisco e está organizada pola venerable Orde Terceira Franciscana. Nela, os asistentes puderon contemplar os pasos da Cea, a oración do Horto, a flaxelación ou a Virxe das Dores co seu impresionante manto. Ás 10:30 comezará a segunda das procesións, que é a do Prendemento. Boas tardes, de novo foron Ferrol e Viveiro os puntos álxidos destas celebracións, coas súas rúas a reventar de xente que non quixo perder detalle dunhas procesións que suman a súa vistosidade, a paixón e o sentimento dos asistentes, como esta muller que van ver que presenciaba hoxe o encontro entre a Virxe e o seu fillo Xesús na vila da Mariña Luguesa. Moi ben, cantounos. A mí me fixo chorar. É emotiva. Sí, fixo-me chorar aí, as chorosións todas que fixo, é verdade. Te pesan nuestros pecados. É unha das imaxes do día a procesión do Santo Encontro de Viveiro, unha escenificación única en Galicia que se representa en época medieval coas súas imaxes articuladas. En Viveiro tamén se celebrou a procesión do Santo Encontro, a única con imaxes articuladas de toda Galicia. Emoción, realismo, sorpresa son algunhas das reaccións que desperta o Santo Encontro de Viveiro no público. Esta escenificación única en Galicia, porque únicas tamén son as súas imaxes articuladas, representase dende a época medieval. Era unha función teatral con carácter didáctico para explicarlle ao pobo os pasos de Xesús cando era conducido para ser crucificado. É un tipo de demostración para teatral para mostrarlle a aquelas xentes que non eran capaces de comprender estes pasaxes da pasión, entendes? O facían con xente, pero, o sea, xente que facía de actores, pero eso traía consigo, pois, que situacións de comicidade, non? Porque se coñecían entre eles, entonces ao coñecerse entre eles, fulanito e tal. Entonces, tanto dominicos como franciscanos pensaron en variar esa fórmula, non? O momento álxido de representación é cando Xesús se encontra coa súa nai, María, e se funden nun abrazo. A nai
O fillo, non? Claro. Gustoume todo, Verónica, gustoume todo, pero como Ana é o fillo, pois xa sabes que non hai outra cousa máis bonita no mundo, non? Moi ben, cantounos. A mí hasta me fixo chorar. É emotiva. Sí, fíxome chorar aí, as ilusións todas que fixo, é verdade. Dúas caídas máis terá Xesús camiño do Calvario, percorrido no que tamén se encontra coa Verónica e con Xoán. É moito máis emotivo que as normales, tamén hai menos xente, entón tampouco, pois a xente eu creo que ven de turista non a conoce tanto. A mí gustame bastante. Pois somos daqui e gustanos moito esta procesión, pois a ter as imaxes articuladas, pois chamanos a atención e tal. E moi ben, si, a verdade é que como todos os anos me ha gustado mucho porque era muy emotiva y contaba muy bien la historia de Jesús en la cruz. Este é un dos atos máis representativos da Semana Santa de Viveiro, que hoxe vive o seu día grande. Viveiro tamén celebra o seu día grande. A Semana Santa desta localidade tivo hoxe multitude de actos solemnes. Xusto esta tarde foron dúas nas procesións de máis sona. Imos en directo a Talín, María Calvo. Sí, o desencravo tivo lugar ás 6:30 da tarde no atrio da Igrexa de Santa María. Ali concentráronse centos de fiéis para presenciar a particular escenificación que fan aquí do descendemento da cruz. O que máis impacta aos visitantes é esa imaxe articulada da Virxe Dolorosa. Unha hora despois saiu a procesión do Santo Enterro con 4 pasos, entre eles o do Santísimo Cristo xacente, escoltado pola Garda Romana. Ás 10 da noite será a quenda da procesión da Paixón e este Venres Santo aquí en Viveiro remata contra a medianoite ca procesión dos Caladiños. O desencravo de Xesús congregou viveirenses e turistas no adro de Santa María esta tarde. O Cristo crucificado, datado do século XVII, tivo candelas imaxes articuladas da Dolorosa e de San Xoán. Que non contábamos de velo tan cerca, entonces, por ser a primeira vez, a verdade que me encantou a mí. No hai unha Semana Santa tan buena como esta, Yo non la había visto nunca. Máis historia e moita máis fe moi pouco despois. A procesión do Santo Enterro saía da igrexa de San Francisco. O Cristo xacente rodeado de 4 anxos conmoveu as rúas da vila. Maravillosa. Unha cousa distinta a outros lugares que fun en moitas ocasións, a vez vine distinta. Estou moi contentinha tamén. Así que hai que animar a xente que veña a miralo. No día grande da Semana Santa de Viveiro aínda quedan importantes procesións por vivir. Dentro de pouco máis de media hora, ás 10, ten previsto comezar a da Paixón. Pasada a medianoite a dos Caladiños, tamén coñecida como procesión da Soidade.